A fin de semana comezou enchantada con cinema do feito dende a casa a tomais internacional. A proxección da curta documental O Moredo de David Vázquez levou as butacas da semana de cinema de Chantada a moitos veciños e visitantes. A sesión comezaba cunha pequena proxección do proxecto A Música das Árbores, empurrada por Anxo Moure e Servando Barreiro. Despois era a cita do documental que amosa os testemunhos sobre o verdadeiro significado do Entroido Ribeirao que hoxe se conserva en Santiago de Riba. E a acción arrancou para a sorpresa dos asistentes coa irrupción dunha pequena mostra do Entroido en pleno verán e no casco histórico da vila. Dende o corazón da Ribeira Chantadina e dende o invernal Entroido desprazouse un volante e un peliqueiro danzando antes da proxección. Foi o xeito en que o colectivo de amigos do Entroido Ribeirao de Santiago de Arriba amosou o apoio a esta obra audiovisual e demostrou unha vez máis o seu papel na recuperación desta manifestación patrimonial. Entre o público estiveron presentes outros protagonistas deste documental feito de testemunhos directos do que foi é e será este singular Entroido. José Obiadilla é un deles, artífice de boa parte dos oficios na época dura da ditadura e cunha visión moi completa do que foi este Entroido na súa mocidade. O director de O Moredo e o pequeno equipo deste filme agradeceron tanto ao Cineclube Os Papeiros como a todas aquelas entidades que apoiaron este traballo a estreito respaldo para leválo adiante. O Concello de Chantada, Adegas Amedo, Airoa Comunicación, o Consorcio de Turismo da Ribeira Sacra e a Deputación de Lugo patrocinaron esta peza. A noite de cinema empurrada polo Cineclube Os Papeiros dende hai 23 anos pechábase co visionado da oscarizada Birdman.